iniciativa. Tenga palabra por un tiempo máximo de 10 minutos a su voceira, señora Fernández. Gracias, presidente. Bueno, o tema que me trae aquí son las actuaciones que debería llevar a cabo el Gobierno galego, ¿no?, para recuperación y apuesta en valor de Ribeira de Barallobre, no Concello de Fene. Sí comentar que a veciñanza da Ribeira de Barallobre y, bueno, da parroquia, incluso do Concello de Fene, expresa a queixa y a preocupación motivada por el estado de abandono permanente desta costa, desta zona costeira da parroquia, deste entorno, da ría. As instalacións, en concreto, do que falamos de Fondomar, Sociedad Limitada, que era unha antiga concesión de Rodolfo Lamas por 100 anos, foron unha antiga concesión que estaban situadas no peirao desta poboación, que retornou á actualidade, porque a concesión rematou no ano 2000 e retornou á actualidade a Administración de Costas. A xente da Ribeira de Barallobre sofre as consecuencias desta inoperancia das administracións e a falta de propostas concretas para este lugar, onde se vive dunha situación de abandono e falta de proxecto para unha zona sensible da costa, a cal conta con moitos recursos naturais e marisqueiros, entre outros, non baixo administración da Confraría de Barallobre, e que resulta un motor importante para a economía local e tamén para abrir Barallobre ao mar. A zona portuaria como motor económico, ¿no? Zona de pantalás, marisqueo, incluso, bueno, se podría optar por zonas de recreativas, ¿no?, de tipo social, económico, cultural, etcétera. A proposta consiste en converter a zona nun espazo ou un parque que sea de aproveitamento común, coa posibilidade, si se pode, isto sería, bueno, cuestión de que verificaran os técnicos, de rehabilitar o edificio da antiga construcción de Fondomar, ou incluso poder facer outra cousa na súa sustitución para fins de aproveitamento, sobre todo do sector económico desa ribeira e outros sectores, como xa comentei. Consideramos que esta parte da ría de Ferrol, que ten un gran valor en comparanza con outras zonas da ribeira da ría, sobre todo tamén engadindo valor paisaxístico e medioambiental. As antigas instalacións que ofrecen a oportunidade de rehabilitación de poder obrar ali ocupan unha gran extensión desta parte da ribeira, prácticamente poderíamos falar da metade, unha extensión de máis de 12.000 metros cadrados, e sería fundamentalmente tamén para atender a bellas demandas da propia actividade económica desa zona en concreta, como albergar o material de traballo de pescadores, mariscadoras e mariscadores, que tamén en este momento, por diferentes novas, foron obxeto de roubos, que se le han producido sobre todo nos últimos meses, das propias embarcacións que se atopan no propio porto de Barallobre, instalacións para o desenvolvemento da súa actividade, instalacións de desenvolvemento náutico deportivo, espazos de participación cidadá, incluso hostelería, incluso algunha pequena mostra. Tamén posibilitaría unha maior oferta cultural, deportiva e de lecer para a xuventude e a cidadanía. Incluso a recuperación de embarcacións tradicionais, pois que non esquezamos que toda esa ribeira tiña os pequenos asteleiros e, bueno, se podría rescatar un pouco que era a tradición mariñeira, non? Coas propias lanchas e botes de embarcacións típicas das rías altas, o trincado, que era unha construcción moi propia desta comarca. E, bueno, si comentar que a partir do ano 2000 si chegou a haber incluso unha pequena dotación económica, se fixera un pequeno estudio para poder tirar estas antigas instalacións. Un dos grandes problemas é que esta bella fábrica, a parte das dimensións da propia construcción, o muro está pechado, ou a parcela está pechada por un muro que prácticamente dificulta o aproveitamento de todo este espazo. Si comentar que, bueno, a parte da dotación económica, incluso se chegou a facer un pequeno proxecto, mas non se, ao final, bueno, non, por cuestións económicas e por falta de, bueno, de máis iniciativas ou de implicación das diferentes administracións, pois non se chegou a levar adiante. Por eso se pide, non, a todas as administracións implicadas, tanto a Xunta como pode ser a Deputación, a propia demarcación de costas, non, a autoridade portuaria, ou incluso pois mirar incluso algún apoio da Unión Europea, que se coordinase un proxecto para revitalizar este espazo público. E tamén é moi importante ter en conta a importancia vital desta comarca, non, que sufre
bueno, nas últimas décadas, pois, a grave perda, non, dos postos de traballo, sobre todo provocado polo sector da reconversión industrial e, bueno, e tamén agudizado nos últimos anos pola gran crise económica. Si comentar que no ano 2006 se produciu un cambio de utilización dos espacios portuarios, xa que se entendía que o uso eminentemente comercial e industrial, pois non había un valor estratégico no, de punto de vista do tráfico de mercadurías. Entón, bueno, se pedía que toda a zona da Ribeira puderan cambiar polo de equipamento, non, para todo o que era plataforma da zona portuaria e das rampas existentes, non, para manterlo como uso evixente de equipamentos portuarios na zona de Barallobre e Maniños. Por este feito, pensamos que esta proposta cidadá que parte dos veciños e das veciñas de Barallobre e tamén se sigue con interese de, por toda esta zona da ría, que se fixera unha reflexión política, non, sobre as posibilidades reais que ofrece o espazo, non, que, como dixemos, bueno, como dixen, ten un gran valor paisaxístico, medioambiental, sociocultural e, sobre todo, económico. Entón, bueno, si sobre a iniciativa presentada queremos poñer en valor a zona costeira desta zona da Ría de Ferrol para recuperar todo o que comentei antes e, bueno, poder convocar a todas as administracións implicadas para redactar un proxecto de recuperación da Ribeira de Barallobre e garantir un uso axeitado do que foron estas instalacións, sobre todo, bueno, que a propia parcela, para un aproveitamento da veciñanza. Grazas. Moitas gracias.